día de hoxe, o Porto, con sentencia desfavorable, en contra, sigue perdendo. Nunca se sigue recheando. Está patando o polígono industrial. Non solamente existo. É dicir, o Porto non solamente se crecendo, sino que está aumentando o calado. Pero o calado que está aumentando, ademais, con dinamitación de pontos marinos e demais. Bueno, todo este contrasentido que hai ven porque o tribunal nunha das sentencias fala de metros cuadrados e hai unha pequena diferencia e entón é aí onde se agarra o valor do Estado. Por certo, funcionario técnico da administración que está para velar por o cumplimento da legalidade, de que non hai que esquecerlo, non pode ser funcionario de parte, hai que defender a amistade. No, en principio, la realidad es que para lo que cobra. Bueno, a ver, sería algo entendido, pero a mí, y si rematache, porque me gustaría, o tema que... ¿Un segundo? No, perdón. Bueno, sabíamos que estaban actuando las corrientes marinas, dijeron los que lo cambiaran... A costa salir máis alado cabo de Placeres que as correntes marinas iban a cambiar. Nos dixeron un plazo de 5 anos van a empezarse a notar cambios no marisqueo. Entonces pedimos un histórico da producción do vasco marisqueo ali en Placeres, en Loután, que vai do ano 2001, que foi cando empezaron, a 2006, que pasábamos 5 anos. A mesa fina, quilos, 145.000. A mesa fina, 2006, 15.000. A mesa fina, desapareceu da ría. A mesa babosa, que era outra que máis ou menos era rica, no ano 2003, 43.000. No ano 2006, 2.160. Pola contra, esta ría non era moito de Berberecho, sempre aquí Berberecho non lle daba importancia, e o que empezaron a coller, porque a Jesús collían os que iban a bordo, porque collían, dentro do barco collían moita cantidade que lle daba máis riqueza, os que iban a pé con que collían 4 kilos de cines para o peito, porque estaba moi ben pagada. Entón, de repente, entra a mesa xaponesa. No ano 2001, 870 kilos. E pasamos ao ano 2006, 78.000 kilos. É radioactiva, mellor. É máis fuerte. É, non sei... Que fuerte, se nos están... Pero non hai que esquecer que a depuradora está durante todos esos anos a caño libre na beira do mar. E a que vai polo emisario roto por la mitad y vaya a la altura del campo y vuelve para dentro todo. Hay un dato que me es demoledor. Hay un dato que me es demoledor. A calle de los Parceres, en este momento declarada en los años 2003-2004 como zona C, 22%, está ahora en 75%. A zona C, es decir, solo productiva, un 25% consideramos marisco. Es decir, o 75% está tocado, es decir, cando falamos de zona C, para explicar o Rogán Paladín, é que a zona non se pode mariscar. Ese marisco somente pode ser desenterrado, volto a enterrar en outra praia, e unha vez desenterrado na outra praia, pasado un tempo prudencial, levar a unha depuradora para ser apta para o consumo humano.